Final feliz para uns cans que levaban anos sufrindo maltrato e abandono en Narón. Un dos problemas solucionouse, pero a veciñanza teme que o dono dos animais cumpra as súas ameazas. Marcharon os cans, pero non acabou a rabia. Fede que apesta. Ainda quedará para rato, porque aí non limpou naide. O de expulgar non, a mí non me afecta porque, bueno, eu veño aquí pouco, pero a xente que vive aquí ao lado e todo, eu teño dous amigos aí que viven aí polo Callejón, e, bueno, cando pasan por aí estaba un fuciño que non... Vivían aquí a intemperie, pechados entre bloques de cemento e cousas peores. Que estaban abandonados e todo cajao, perdonando, e, bueno, mal. Abandonados, a veces sin auga, todos cheos de merda. Viñan e a veces nos levaban unha a pasear e os outros deixábanos dentro. Teño visto con algún perro moi estreitiño, moi de fame. Un calvario do que unhas veces se queixaban e outras nin iso. Xa se acostumaran a pasar días enteiros sen auga, sen comida, nin tampouco compañía. E choraban, e, oye, e de vez en cando eu teño visto desde arriba de que lles alumbraba algunha, e es, cando tal, zas. Os teño sentido que lle pegaba, a algún lle pegou, porque yo teño sentido o perro que lallaba. Comezou a presión veciñal e empezaron as ameazas. Que os desafiou, e que, bueno, que non sei que os iba a enterrar, non sei. O chico claro que lle pareceu mal, ainda a min aí estaba un día sentada co andador, díxome que xa conseguiran o que queríamos. Malia todo, seguiron adiante. Vídeos, denuncias nas redes e tamén nos organismos competentes e nin con esas. Optaron por outra vía. Comproullos unha veciña pagados para cedelos á protectora. Alivio, polo menos sei que van para un sitio bon, que non... Me alegrei moito. O que pasa que agora dame unha pouca de pena, porque si non se adotan. Con todo, aínda hai que non defende e de malas maneiras. Sei que o dono lle arruinaron a vida por unha moda, a moda de preocuparse dos animais.